O campo galego foi, é e será a cooperación. Traballo compartido e axuda entre veciños. Unha tradición que se converteu nun modelo de vida e que segue vivo transformado en cooperativas. Persoas agricultoras e gandeiras galegas fai xa 100 anos decidiron unirse para ter máis forza, xuntas baixo o marco das cooperativas. Este paso permitiu e permite acceder a mellores recursos, ás tecnoloxías máis avanzadas, a formación útil e a un asesoramento profesional. Hoxe en día, nós, as cooperativas agroalimentarias galegas, formamos, asesoramos e acompañamos ás súas persoas socias e traballadoras. Axudamos na mellora de coñecementos, potenciamos habilidades e impulsamos a innovación. Unha mellora continua, cun obxectivo claro, fortalecer ano a ano o sector do noso agro galego. Os beneficios para as nosas persoas socias son claves, xa que reducen os custos de produción e comercialización e obteñen mellores condicións de mercado. E é que facendo equipo, prodúcese mellor. Por iso elaboramos e suministramos máis do 50% dos pensos que se consumen e fornecemos máis do 35% dos adubos. Cooperar tamén significa chegar máis lonxe, porque Galicia produce e as cooperativas sabemos como facelo chegar alén. Como as adegas cooperativas, que comercializan o 40% do viño galego en máis de 60 países ao longo do mundo. As cooperativas gandeiras producen máis do 50% da carne de polo, máis do 65% da carne de coello, carne de bovino, carne de porco. Somos 28.000 persoas socias. Facturamos máis de 2.300 millóns de euros e damos emprego a máis de 6.000 persoas, cun custe salarial anual de 200 millóns de euros. Somos un motor económico, con raíces no noso territorio, e que mantemos vivo o rural. A cooperación, a colaboración, a unión, son valores compartidos. E transmitímolos en cada actividade, promovendo a participación activa das nosas persoas socias. Decidir en conxunto fortalece vínculos, crea comunidade. É un sentimento de pertenza. O noso compromiso co desenvolvemento local é unha bandeira. As tradicións, a cultura, os produtos únicos e os sabores que nos definen no queixo, no viño, na carne. A nosa contribución na súa conservación é inquebrantable. Cando escolles e levas un produto dunha cooperativa galega á túa casa, estás formando parte dese compromiso. Axúdasnos a crear emprego. Freas a despoboación e o abandono do rural. Loitas contra o lume. Mantés viva a túa comunidade. Apostas polo futuro. Somos parte da identidade de Galicia. Froito do esforzo colectivo. E nese camiño imos seguir cooperando xuntos.